Somos Dani Cabo e Vieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Moi boas, furiños, que tal, como estades? Hoxe, día especial, como sempre, pero... Sería especial, pero un pouquiño máis incluso, Moi porque especial. traemos unha persona moi importante, Moi unha das estrelas do líder da terceira división, que non é moco de pavo, Se é unha persoa moi importante na túa vila, na estrada, non? Na miña vila e no fútbol galego en xeral, cabo. Na túa vila tamén debería ser importante. Sí, porque hoxe temos connosco unha das mellores zurdas da categoría. Correcto. O xogador de Bertamiráns, Pablo Porrúa. Aquí o Hola, temos. tal? Bos días. Benvido, Como estamos? Porru. Porru, non? Porru, Tiramos sí. por Porru. Normalmente chamame así. Pablo de nome, Porru de apelido, Porrúa de apelido. Porrúa. Que tal, como estás? Como te Pois, sintes? Moi ben, a verdade é que moi ben. Encantado de estar aquí con vos e nada. A verdade é que tal como empezamos é un orgullo poder estar aquí de primeiro. Bo nivel, bo nivel. Pois imos empezar un pouco falando máis de ti, despois xa falaremos do estradense. Queríamos empezar, porque eres un talento precoz, obviamente, porque con 14 anos debutaches na terceira. Contanos como foi eso, porque xogaches no Bertamiráns e non só iso. Conta ti. Bueno, contovos un pouco lo. Nada, eu a verdade é que ese día ni no esperaba, porque non fora a entrenar a adestrar ningún adestramento con eles. Nada, chamaronme para ir a xogar. O peor non é que marcar, o peor é que marquei que a dereita, que non lle apunto. Inda ten máis mérito aínda. Claro. E nada, foi pois como unha nube estaba. De feito, daquela xa estaba casi máis na Coruña que no Bertamiráns. E acórdome perfectamente como se fora hoxe, preguntáronme ao acabar o partido ali na Gallega, bueno, e po ano tal, co Bertamiranse baixáramos daquela terceira en preferente tal, e claro, eu non sabía, con 14 anos Vou poder, non sabía moi ben que dicir, intentei engañalo un pouquiño, pero bueno, a verdade é que aquel día foi Sí. inesquecible. Claro, non querías decir que vos poder, Dar pero... a primicia, por decirlo así, non O sea, quería... eu que- que con 14 anos tampouco sabía moito... Pero ibas- xa diante sabías. dunha cámara ou dun micrófono tampouco sabía moi ben É como manejar. Recordas como foi a xestión esa de dar o paso ao Depor, tal? Como que foi? Máis cos de teus pais, imagino, mellor ou No, a verdade é que Guardas meus pais teño que unha cousa das que lle teño que agradecer é que sempre me deixaron decidir. O sea, nunca me dixeron por aquí, por lá, nos estudios, sobre todo miña nai sí que me empuxaba un pouco máis, pero bueno, era normal porque eu estudiando era un pouco daquela maneira, non? Pero no, no fútbol sempre me deixaron decidir, eu acórdome perfectamente, foron entrenar co Celta tamén, 2 días, tiña que escoller, e bueno, decanteime polo Deportivo, a verdade é que nunca me arrepentirei, sempre foi unha decisión que tomei moi a gusto e moi ben, estupendamente. O sea que eres do Depor. Sí, pódese dicir que sí. Pódese dicir. Pero fuches a entrenar co Celta, había opcións, Se non te querían en Coruña, marchabas po Celta. Pois non o sei, a verdade é que... No, porque me refiero, puden decidir. Sí. Escoller, como quen di. A verdade é que sentíme un pouco afortunado porque podía decidir, non era unha cousa ou ningunha, sabes? Entonces sí que podía decidir un pouco e bueno. Que foi o que máis pesou nesa, a hora de tomar esa decisión? Que foi o sentimento de deportivista ou foi Sí. máis unha cuestión de, bueno, pues aquí creo que me vai ir mellor, tal? Eu teño que dicir, para non engañar a nadie, que eu antes cando era pequeno era o Celta. Teño que dicir eso, o sea, Houbo cambio. non podo engañar a nadie. Pero bueno, sí que é verdade que, bueno, eu creo que cando fun a adestrar, pois, o típico, eu ainda era pequeno, ainda era cadete e tal, e os compañeiros e tal, pois sentime máis a gusto, por dicirlo así, no vestuario da Coruña, e a verdade é que, como vos digo, nunca me arrepentirei da decisión. Porru, pero ti debutaches con 14 anos, quero dicir, cadete. Entras en terceira contra homes que a mellor tiñan algún 35 anos, era contra o Silva, na Greda, que xogaba Diego Uzal, non? Nese Silva. Tiñas corpo para xogar, o sea, que non che facía falta, non? Pero como foi o tema? E por encima marcas. Corpo non teño nin agora, que encontrome con algún defensa que cuidado, pero... No, a verdade é que tamén hai que dicir que a situación do Bertamiráns daquela era moi complicada, o sea, eu creo que baixara con 9 puntos ou 10 puntos, entonces era moi... Era o último partido, nadie se xogaba nada... Claro. Entonces era un premio, sí, un premio porque ademais tamén debutara Jimmy tamén nese partido, e bueno, creo que era un premio merecido para unha generación que daquela no Bertamiráns dou moitos frutos. Jimmy que agora estaba no Flavio, No comentábamos Flavio, antes, sí, non? exactamente. E como ves agora o Bertamiráns, ti que eres un xogador, bueno, que saíches de aí e tal, ao final, joder, eso, foi un equipo con certa importancia nesa, bueno, esos anos en terceira división e tal. Como ves agora o club?
Eu he de decir que creo que cambiou un pouquiño. Creo que non vexo tan ben como antes. E que é certo que, bueno, saliron, eu que sei, Hugo Novoa, David Mella, eu meto-me aí, pero bueno, xente importante do fútbol xa non só a nivel gallego, sino a nivel nacional ahora mesmo, que tanto se fala de David Mella, Hugo Novoa en primeira división, tal, o sea, moita xente importante. Sí que é certo que, bueno, eu creo que agora hubo xente que dou ao paso que pois Sergio, Alex Parada, esta xente que era o motor do Bertamiranza, bueno, estálle custando un pouquiño, digamos, ese cambio que están a facer. E despois pasas ao Depor, marchas para a Coruña, imagino que a vivir, e xogas con moi bons xogadores. Como foi iso? Contanos un pouco sobre o Depor. Eu estuve, bueno, vivín ali un ano na residencia. Os outros dous vivinos na casa, en Bertamiráns. A verdade é que tocoume unha generación estupenda, tanto a nivel personal como a nivel futbolístico, era unha pasada. Vivín os malos anos do Depor, sí, porque foron os descensos. Foron os descensos de primeira a segunda, de segunda xa non estaba cando baixaron a segunda B, pero bueno, eses anos que xa se vía que a cousa iba para baixo en vez de para arriba. Pero bueno, sí que unha das cousas que me alegra un montón ahora mismo é o tema da canteira. Eu creo que hubo anos que sí que se desperdiciou un pouco certos xogadores, que ao final, eu que sei, eu vexo ahora a Ortuño no Eldense en segunda división. A Mujai xogou contigo, non? Xogou comigo, acórdome de Carracedo que xogou en segunda división no Alcorcón. Bueno, moita xente que sí que é verdad que seguramente podía ter oportunidade no Deportivo cando vías que a cousa iba para baixo. E non a tuvo. Ahora sí que me alegra ver aos Jeremai, aos Barcia, aos Mella, toda esta xente que diste, joder, pois ao mellor se fixera antes, pero bueno. Van para arriba agora. Exactamente, agora van para arriba e ojalá que cheguen onde teñen que estar, que é a primeira división. Sí. Porque despois tamén eso, xogaches con moito futbolista. Temos por aquí apuntado un montón deles, en plan, bueno, Mujai, Balín, Gandoi, que debutou co Depor. Teño apuntado Pedro Martelo, non sei se te acordas, Vieito. O Martelo de Évora chamado. Acordo. Pedro Martelo, ti cando das o... Bueno, cando xogas de maravilla en División do Honor no último ano, non? Aí Pedro Martelo tamén hinchas a goles, seguro que lle diches un montón. Sí, a verdade entendíamonos bastante ben, ademais era fácil entenderse con el porque aparte de ser bo, tiña un corpo que ali metíalo na área e que lo era... Era portugués. Era portugués. De feito foi convocado coa selección, non sei se su 18 ou su 17. Que é del? Sabes algo del? Perdín a pista. Eu tamén, a verdade é que perdín a pista. Non teño nin idea. Non sei, non teño nin idea, eu tamén perdín a pista, será en Portugal, supoño, non? O Martelo, sí, imagino. De feito, a última noticia que tiña del fai anos que marchara para Portugal, claro. Intuyo que seguirá ali. Sí, en preferente portuguesa, sí. Marcando goles a gas. Un pouco máis arriba, mellor. Home, nivel para estar máis arriba tiña, sí. Entonces, non sei como será a preferente portuguesa, pero esperemos que sí. Igual é un pouco máis floxota que daqui. Eu dito que coincidiches despois, bueno, temos apuntado aquí xogadores de terceira, a Rauda, Iago Parga, Javi Sandá, con Rojo. Con Rojo tamén. Dixo, puxo onte no Instagram, o gran Pablo Purrúa, tal. Pero se tuveras que quedarte con un xogador destes cos que compartiches vestuarios e que dixeras ti, joder. Ou colegas, con que mellor te levas, Home, eu creo que amigos son todos. Ao final, con cada un tes unha experiencia tal. Eu sí que é verdade que, bueno, eu, por exemplo, vivín moito con Carracedo, con Vítor e Emil tamén. Vivín moitas cousas, porque ademais estudiábamos xuntos. Bueno, íbamos ali os tres, acórdome. O ano que estuve na residencia, íbamos os tres na mesma clase e tal. Pero, bueno, Mujai, unha persona increíble, Parga o mismo, Gandoi, Hortu... É que hai Jiménez, que seguramente vos non coñezades, que estuvo primeiro ano que estuve eu no Deportivo, despois deixou o fútbol e tal, Sito, que agora está no Betanzos, que podía nombrar ahora mismo, Mosquera, igual, tamén, Manu. Moita calidade nesa zurda tamén. Exactamente, entonces hai moitísimos. Sí. E despois, claro, como foi o momento de dar o paso a senior, porque marchas para o Polvorín? Ves aí unha oportunidade, o Depor non sei se acababa de baixar, ou como era o tema? Como foi eso de ir ao Polvorín? É unha historia, moi larga e un pouco random, por decirlo así. O sea, eu sí que é certo que, bueno, eu tiña unhas ideas que ao mellor o Deportivo pois non tiña daquela comigo. Eu acórdome perfectamente que esa generación marchara todo polo Laracha. Era o ano que o Laracha era, digamos, o filial despois do Fabril do Deportivo. Eu non sei se era por cabezón ou non, pois non quería. O sea, non me vía xogando no Laracha e tal. Entonces, bueno, pois pedín a carta de libertad porque eu non podía marchar tal. Eu vou aí que sí, que no, que sí.
E ao final arregláronse as cousas, marchei po Polvorín, por Xosé Luís Deus, que foi con quen falei e tal, e cual, e cheguei ao Polvorín. Claro, chegas ao Polvorín e encontraste Buah. Raico, Antón Escobar, Manu Moraes. Manuel Moraes, Varo, Javi Rey, Ale Rey. Era un equipazo. Un E claro, equipazo, ti ves de juveniles. Sí que foi unha situación complicada porque, claro, ti sales dun deportivo e tal, pero claro, encontraste xogadores que, claro, ahora vas mirando por aí e es cuadrado. Sí, É que é un equipazo. Sería un Flipabas, pouco ese como Polvorín, darse de bruzos así que a realidade, Exactamente, non? Porque sí. Este é o fútbol. Exactamente, seguramente me veu moi ben eso. O sea, de decir, oye, que baixa un pouco ou tal, porque non eres... hai que Ainda non eres porque- nadie que hai... Porque poucos minutos en comparación con outros compañeros, non eras titular, digamos. Non era titular. Tamén tuve unha mala fortuna que cando empecé a serlo lesioneime, pero bueno, ainda así, claro. Era un equipazo tremendo. Era, sí. era moi complicado entrar aí. O salto sempre ao final pode que custe algo, non? Custa moito e moito máis do que falamos. E se non tes a realidade nese momento en ti de decir, oye, pois tranquilo que ainda non fixeche nada, me refiero, tal. Entonces, claro, encontraste con xente como Cuadrado, como a Javi Rey, como tal, que xa teñen a terceira máis que vista e tal, é un momento duro, pero que ao final fai que a largo plazo che veña o mellor que che pode vir. E despois eso. E despois o paso, bueno, a saída do Polvorín e o seguinte paso da túa carreira. O mellor paso da túa O carreira. mellor paso da túa carreira, pode ser. Pois A sí. estrada. Pois teño que reconocer que sí. Me refiero, eu salín de Lugo, salín moi queimado, salín eso. Dime que a realidade, pero sí que non asqueado do fútbol porque eu son un apasionado do fútbol, encántame e tal, pero bueno, teño que agradecerlle desde aquí, se o escoitas, esperemos que sí, Alberto Mariano moitísimo. Sí. Xa yo dixen a el, a calquer persona que me pregunte tal, porque foi el que me non convenceu, pero sí que me fixo recuperar a ilusión por... Coñecías despois xa de antes o... Nunca jamás. Fenómeno Alberto Mariano. sí, moi bo tipo. E un día mandoume un mensaje, ou chamoume ou tal, vou tomar un café a Bertaminas, podemos quedar tal. É a primeira vez que falara con el. Xente vuestra herencia, Pablo, joder. E tardou 10 minutos, non tardou máis. Que nos serviran o café e listo. E despois chegaches á estrada foi caer en gracia xa, Sí, non? Desde pero o primeiro houve... día prácticamente. Pode que houvese unha lesión. Sí. Sí. Unha grave lesión. Unha grave lesión. Que foi porque non o tiño ubicado. Foi en Villa García. Sí. E caeume Pedro García encima da rodilla. Opa, ese... E rompín o ligamento lateral interno da rodilla. Non o sabía. E ademais fora outro golpe de realidade porque eso, recupera a ilusión, jornada 2, vas a Villa García, pum. Titular, xa estaba sendo titular, xa importante. Estaba sendo titular, tal. E volves da lesión, pandemia. Literal, sí. Entonces parecía que te estaba persiguiendo, Vacilando, non sei, sí. estaban vacilando. Que había unha cámara oculta ou algo, entonces. Pero bueno, despois da pandemia, ben o que ven, recuperas nivel. Sí, e aparte eu sempre lle estarei agradecido un Alberto e outra ao vestuario da Estrada. Xente como a Javi, Vicente, que agora xa non está, Manuti, todo este tipo de xente máis veterana e tal, acolloume desde o primeiro día como se levara na Estrada 30 anos. E Javi Chamonuti, que ademais este ano son os teus entrenadores. Compartiches con eles. Compartiches o vestuario como compañeros. Hai moita diferencia entre o Manuti ou o Javicho, Adestrador. xogador, Ten que haber algo. Hai que ver cousiñas, seguramente xa. Hai digamos nalgún aspecto a mellor de mando, que é lógico, porque ao final son os entrenadores, son os que mandan e tal. Pero despois o que máis me sorprende, eu creo que o éxito hasta o momento do Estradense é eso. Que son igual cando eran xogadores que cando non. Son xente de fútbol e ao final eu creo que eso nun vestuario pesa moitísimo. E despois de todo eso, pois sales dali son amigos. Claro, que é o tema, o sea, é conocer o vestuario a perfección, porque ao final son dos persoas que Javicho ano pasado estaba xogando ainda. E aparte deso, eu creo que saben levar moi ben a xente, me refiero, conócennos a todos moi ben. Saben que o mellor o que a mí me fai falta, pois a Juanín no, ou a Brais Vidal no, ou entonces eso manejanos super ben. E son respetados tamén, ten pinta. E son respetados, xusto. Xa que dixete sobre Juanín e Brais Vidal, que son dous xogadorazos do Estradense, cal é o teu xogador favorito do Estradense? Vamos te meter así un pouco en problemas. Hai que mollar. Que é o mellor dos teus Home, compañeiros? moi en problemas non me metedes porque teño un primo. Entonces vou escoller. Mira. Vou escoller a Ángel porque, bueno, eu sei así falando un pouco del tamén tuvo un caso cando el marchou para juveniles no Conxo Santiago, que tuvo que marchar en enero e tal, porque non xogaba e tal.
síntome moi identificado con el porque eu tamén sei o que é. Entonces, tal, e veu para a estrada tamén por Alberto Mariano, eu insistinlle un pouco tamén. E tal, e chegou aos juveniles a nada, os dous entrenamientos estaba con nós. É un caso un pouco raro eso, porque non chegou para o primeiro equipo e sentouse. Pero que sempre nos falaron moi ben dele. Eu recordo que Martín Vilar, ex capitán teu, que nos dixera, que preguntámos, un futbolista que crees que vai chegar moi rico, que tal, decía Ángel, acababa de chegar. É que é moi currata. Sabes o que me recorda a mí xogando? A Johnny, o Johnny do Celta. Sí. Eu tiro máis por Carvajal. Ahora que se fala moito del, desgraciadamente, pero bueno, tal. A min dame, así falando del, non rabia, pero sí que me dá, non se lle reconoce tanto como fai. A min, pero bueno, clase de futbolista, quizás. Non só el, hai varios xogadores no Estradense que non son ese tipo de, pois eu que sei, pois ao mellor os galóns levamos os Gaichenko, pero somos ao mellor máis vistosos. E xogades en posicións máis agradecidas. Exactamente, pero fai falta ter, ao mellor fai moita máis falta ter xogadores como Ángel, Brais Vidal, toda esta xente que ao mellor nós. Un Caraván. Entonces, un Caraván, tamén outra persona que non se lle reconoce ao mellor tanto como fai, ou non tuvo a oportunidade de ir ao mellor máis para arriba, que eu tampouco entendo moito, pero bueno. Que ao mellor os líderes do vestuario, Caraván ten que ser, bueno, capitán xa, pero Ander Bellido, Carallán, debe ser Carallán. Quen é a xente que leva aí o peso no vestuario do Estradense? Ander, Vidal tamén é unha persona, son persoas respetadas e aparte son persoas que saben diferenciar cando hai que entrenar, cando hai que estar de carallada, estarse de carallada, e son persoas moi respetadas. Brais Calvo tamén, Brais Calvo é máis pola carallada, pero quen é o máis Carallán? Pero Brais Calvo sin lugar a que Brais Calvo debe molarlle tamén andar de birras e así. A min hai unha cousa que me mola moito del, que é o primeiro ano que estuve na Estrada, collíame el en Berna Miráns, levábame, traíame e tal. E eu, claro, viña da realidade do que falábamos antes, do Lugo e tal, e eu xogaba no seu posto. E a min moitas veces eu chegaba a casa e daba a cabeza e dicía, joder, como pode ser que esta persona sea tan boa comigo e tanta, estou xogando no sitio dele, sabes? Que moitas veces hai ese viñas de outro recelo, tema, exactamente, de outros clubes diferentes. Exactamente, ese recelo, ese tal, o cual, este ano, pois non está xogando moito, tal, pero velo e acaba os partidos ou tal, o lunes ao chegar a entrenar tal, eso ao mellor é a clave tamén de que vos vai tan ben, non? Se entra un vestuario que ao final somades todos, levades vos todos ben. Eu para min é o mellor vestuario no que estuve, sin lugar a dudas. Da igual que en Veña, que en Sala, que en tal, todos ao final todos remamos a unha, e eso, todos cando hai que estar carallada estamos, cando hai que xogar xogamos. Eu creo que é o éxito. Porque hai un ano aí que bueno, faz unha gran tempada, o Estradense, de feito, creo que chegades a playoff, ascenso e tal, e marchas ao Arousa, decides dar ese paso. Como recordas isto? Foi con Luisito, non? Foi con Jorge Otero. Con Jorge Otero. E despois chegou Luisito o último mes de liga ou así. Que xa estabades un pouco... Sí, xa estábamos máis... Segunda ref. Sí, un pouquiño desahuciados e tal, pero bueno, foi... Eu creo que un paso que tiña que dar, porque tarde ou temprano tiña que, se chesar a oportunidade, tiña que darlle. Ao final, non creo que fora un ano malo, baixas, pero aprendes. Que eu creo que é o máis importante. Entonces, sí que é certo que é duro, porque ao final veste toda a temporada aí abaixo e tal, pero bueno, ao final acabas aprendendo de todo. E competindo contra, quizás, moi bons equipos. Creo que estaba o Pontevedra que ascende tamén. Pontevedra que ascende, ese equipo, cuidado. O Unión Adarve que fai unha temporada increíble. Ir ali a xogar. Está de primeiro toda a temporada e perde na última, creo que foi co Pontevedra na penúltima ou na antepenúltima jornada, tal. O sea, Salamanca que acaba baixando, que para min tiña dos mellores plantillas que había, o sea, había como se di, Segoviana, que agora está en primeira ref, o sea, había moi bons equipos. E bueno, é eso, veste aí abaixo toda a temporada e tal, é duro, pero bueno, acabas aprendendo porque ao final o fútbol é eso. É como te viste en plano individual, competindo en segunda ref, moita diferencia con terceira. He de dicir que sempre comentei, pensei que iba a ser un salto moito máis grande. Pensei que iba a costar un pouco máis, si que é certo que ao final custa, porque ao final tal, pero sí que é certo que eu creo que conforme subes de categoría, nótanse máis os errores. Ti en primeira división falles un pase e parece que se acaba o mundo, tal. Pero despois do resto, o ritmo, tal, eu noteime como en terceira, como se estuversen en terceira nun nivel moi alto.
pero non notei un cambio de que digamos, isto quedame enorme, sabes? Entonces eu creo que foi un cambio sí que hai, porque ao final encontra este xogador, eu que sei, encontra o central do Avilés era Morcillo que xogou en segunda división toda a vida. Outro día falaronnos de Morcillo. Outro día Hugo Matos falou de Morcillo, porque xoga agora no Marino do Luanco. Sonache? Pode ser. Creo que sí, bueno, pode non me ser, acordo, pero justamente de Morcillo, xusto. Pero bueno, está Babín no Avilés. Sí, Me refiero que ande Morcillo Lora, de do Marino, Lora no Marino histórico, do Que Luanco. míticos, Joder. O sea, Natalio no Avilés de delantero. Empezou ben Natalio. Exactamente, hai moitos míticos nesa categoría que ao final esa experiencia sí que notalo o cambio. O sea que estás para xogar en segunda ref ainda hoxe. Pódese decir que sí, por... Ojalá. Vou dicir ojalá, Ojalá. vou no deixar. Costradense. É Costradense. Hai ascenso ou non hai Costradense. ascenso? Vamos aí, veña. Home, eu creo que ainda é moi pronto para falar deso. Pero bueno, eu sí que son partidario de que hai que pelealo. Porque vas, de que falades no vestiario? O sea, ao final, eso, fai poucas temporadas estuvestes aí, fai playoff tal. Joder, agora o equipo é prácticamente o mismo, un pouco máis feito, incluso, volveu xente que marchara para fora e tal. E agora que pensades vos realmente? Pois mira, outro día co Silva, o domingo, Manu te dixo na rueda de prensa, e unha das cousas que lle gustou, e a min tamén, é que entrabas no vestuario e se ves sin ver o partido, diste, estes acaban de meter 5, tan fundidos na miseria aí, cabezas Partidazo. Viña de facer un partidazo, de merecer ganar, de ganar 4 partidos anteriores seguidos, o sea que... É a afición moi metida. É a afición moi metida e tal, e diste, joder, véselle que a xente lle molesta empatar. O sea, eso quere dicir que temos unhas aspiracións, unha ambición, unha ilusión de que despois, claro, o fútbol ponte no teu sitio, pero de momento, como se suele dicir, que nadie nos baixe de aí, e vamos seguir intentando darlle hasta donde nos dé, hasta donde cheguemos. Hai ascenso. Bueno, que che iba a decir? Queríamos falar tamén de Jaichenko, porque estades por unha banda ti, por outra Jaichenko. Falábamos antes que o tipo é escandaloso, non? Tamén. Ti tamén, ti eres un máquina. No, pero a verdade é que hai que falar del, porque a min, bueno, comentaba o bolo antes, sorprendeume pa moi ben. O sea, é un tío que caeu no vestuario de pé, e a mellor podía estar na situación que estaba eu cando marchei po Lugo, ves dun filial dun Pontevedra, equipo top en Galicia e tal, e a mellor podías vir cos aires, por decirlo así, de non está subido, non? Subido, todo o contrario. El chegou ao vestuario, desde o primer día hai que traballar, e despois ten unha cousa que se perde, que é talento. A min encántame basicamente porque é un tío que, joder, eu vexo, cando vexo partidos repetidos tal, e digo, a mellor das o balón e ves que hai 5 defensas ali, e o tipo vai por eles, e dis tipo, a ver. Está loco. E ao final acaban marchando, ou pero ti tamén o acaba fas, sacando algo. ti tamén o fas. Pero eu son diferente. Me refiero, eu son diferente no sentido de que ele é un tío rápido, un tío de máis un pon. Pode ser máis forte el, quizáis. Un sí, pouquiño solo. Ou ten esa rapidez de que marcha por velocidade, de regata. El son máis de arrancar, frenar, de ao mellor de ir máis co balón pegado ao pé, de tal. Pero sí que me sorprendeu pa moi ben. E creo que está nos axudando moitísimo. E esperemos que siga así hasta o final de temporada. Que era o que falábamos tamén, que xa se está falando un pouco tamén na estrada da súa posible volta a Pontevedra, non? Que o mellor o Pontevedra non eu está desde aquí, moi ben. si está vendo o programa, decirlle que quede hasta o final de temporada. Dillo aí, dillo a cámara. Podes quedar hasta o final de temporada sin problema ningún. Ademais é unha pena ahora que está ben, joder, o equipo que vai ascender e tal, é unha pena perderse este ano. Eu tirando de experiencia, eu que creo que ele está super a gusto aquí, e creo que deberías seguir, lógicamente ten que decidir el, pero debería seguir toda a temporada, porque creo que unha lle vai vir de cara ao futuro, lle vai vir increíble, e outra porque nos vai axudar moitísimo. E Vieito meteu no máximo goleador da categoría. Entón, se marchas non podes... Podes seguir a tempo este decembro, pero non crees. Mantés as predicións aínda que marche Valen. Sí, cambiarei a Juanín por Valen. Ou por Rúa. Por Rúa. Entón, levas un gol, non por. Canta máis gol, Juanín, non? Ten moito máis. Juanín moi bo xogador. É que ti nunca fuches de meter moito gol, pero tampouco este ano pode ser o salto. Teño que dar o paso adiante de meter máis gols. Pero bueno, eu, por exemplo, que nombramos a Juanín, eu sempre yo digo, eu douches a ti, que eres o que marcas, eu douches a ti, non hai problema ningún. Se as metes,
Claro. Dos poucos xogadores da estrada, no equipo. Cantos xogadores hai da estrada? Ele é Coque, non? O porteiro. Ele é Coque, ahora mismo ele é Coque. Bueno, Manuti, Javicho e tal, pero sí, Manu Blanco, pero ele é Coque, creo que son os únicos que... O que pasa é que o que falamos antes tamén, que xa sodes como un pouco estradenses todos, non? Porque ao final vesovos por ali pola vila, andas todos juntos, o sea, a xente, ao final é como se forades uns vecinos máis. É como, xusto, é como se fóramos, como se leváramos ali vivindo toda a vida. E eso creo que tamén é a clave do éxito. Unha das claves é esa, máis que a afición ao final enganchase contigo porque síntese identificada contigo. Si te ves na taberna e despois no campo de fútbol... Claro, pero bueno, É tampouco é afición destas de recriminar, choe. Afición cativa no sentido de recriminatorio da estrada. No, Se vai sí. Vieito, ti vas moito, a ver. Nah, este ano de feito non fun, Pero vas ir. Pero sí. Ahora está subido ao carro, Terei claro, que subir. ahora que están Pero este aí. ano non fun, sempre vou todos os anos. Falármoslo antes, a mí sorprendeume porque de feito este domingo co Silva, creo que foi o día que máis xente vin na estrada nun partido de fútbol, e iso que xogamos co Villalbés o ano do ascenso para meternos en playoff e tal. Como este domingo non vin, esperemos que siga así hasta que acabe a liga. A xente está chufada, Sí. Oye, volvendo ao plano persoal, que temos unha pregunta dun xiaeiro que se chama Abel 6, que pregunta obxectivos a nivel persoal. Cal dirías que son realmente, entón? Por exemplo, unha cifra de goles ou márcate algo, tírate un Bueno, triple. eu vou me tirar un triple lá. Direi entre 8 e 10 goles. Algún xa me vai ir ao lombo no vestuario. 8 e 10. Joder, xa me vai dicir, non marcaches 8 en 7 temporadas e vas marcar nunca. Sí, pois esa é a clave do ascenso. Pero bueno, os 8 de Burrúa. Témolo falado no vestuario. Ollo, De así algunha coña e dicir, eu vou marcar 8 goles e si marcas 8 ascendemos fijo. Entonces, que xogador che gusta, tío? O sea, tes algún referente no mundo do fútbol? Di María. O de pequeno, mellor Di María, non? Sí, que xogador, que xogador. É que parece estar a Di María. Síntome Di María e Ozil. Ese rollo. Málame moito. Pero bueno, eu tiraría máis Tienes un pouco máis Di María que Ozil, non? Sí. Pero unha mezcla. Máis Di María. Ozil era máis de estar máis desde o sitio e tal, pero bueno, Di María sempre me gustou. Bueno, salvando as distancias porque ti eres bastante mellor, pero no, pero bueno. Pois sí, parece este xogando bastante ao Fideo. Sí que me mola. Podíamos empezar a chamarte o Fideo por rúa. Sí, sobre todo polo corpo podería ser, sí. Joder. Bueno, que máis temos por aí, Vieito? Pasamos que canto levamos, Dari, de entrevista? Que non, a verdade é que estamos aquí que 26 minutecos. Carallo. Minutacos. Pois hai que acelerar, Bueno, pois non sei. Podemos empezar cas preguntas xa que nos manda a audiencia, non? Que hai unhas Os cuantas. da estrada, as preguntas especiais son claves. Os da estrada, bueno, sí. Por que iso ya pasas a teu primo? Ves? Ahora sei que non é teu primo. Sabía que iba a caer esa fijo. Por que? Pero sempre mo din. Tes que pasar yo. Sí, pero pensan que, por exemplo, Óscar sempre que está é outro lateral que está no outro lado, sempre me dijo, pero tú pégale para o outro lado que estou yo, tal. Pois non sei, o sea, moitas veces non sei se é porque está moito máis solo do que tal ou inconscientemente, non é que pense, está meu primo voulle dar. Xogades de pequenos xuntos aí no... Nunca xogamos xuntos hasta a estrada. Pero digo, a mellor nunha pachanga familiar, así, na casa abusades, toda a vida. De feito, non tan pequenos tamén temos xogado, así. Pero cantos anos sacas de... Cantos anos? 3. 2 anos. Un ano é moito. Sí, iso desandades, sí. Eras ti dabrelle cera. Sí, eu era dos que lle daba. E agora é os que lle daba os demais. Enseñáchelo ben, o que reparte. Temos por aquí tamén dixéronnos que che regaláramos un balón para o domingo, un para ti e outro do partido para que xogue tamén o resto. Eso tamén mo suelen decir. Chupas. Pero bueno, ahora chupas bola, Ahora hai de decir que falando de Jaichenko tamén o din aí. Home, sí, é que sí. Agora fan falta 3, antes facían falta 2, agora 3, un para Jaichenko, outro para min e outro para o equipo por resto. É que sodes dous xogadores moi encaradores, abarcamos moito. O sea, me refiero moito balón. Sí, porque correr non che gusta tanto. No. Defensivamente. De feito, unha desventaxa de ter o primo detrás é iso, que queda todo en familia, xa corre ele. Entonces non hai como os Williams. Non hai problema ningún. Non che recrimina no campo, a mellor está outro de lateral e fora do campo sí que che recrimina, non? Pois hai de dicir que non, sorpréndeme, porque hai veces que tamén é para matarme, porque a mellor atacanlle 3 e eu estou ali mirando a ver se arroba para darme, sabes? Bueno, os laterales teñen que estar acostumbrados tamén a esas cousas que tedes os extremos, eso é verdade. Eso é fútbol. Tamén nos preguntan se vas cortar o pelo para este finde. Esta coña hai que explicala, porque teño que explicar. A ver, eu non son de salir moito. Pero cando salgo, mólame, joder, ir á peluquería e tal, entonces hai que decirlo. Entonces, hai veces que chego ao vestuario co pelo cortado
E xa me din, claro, este vai salir hoxe, xe sale, tal, a mellor non vou salir. Non eres nin de sair nin de cortar o pelo. Ou que... Exactamente. Son moi, no, eu a mellor salo, a mellor, eu que sei, cada 2 meses a mellor un par de veces ou tal, sabes, non son de salir todos os jueves tampouco. Pero cando saes ben. Cando, sí, suelo salir ben. Sí, ben. E onde sais? Por aquí por Santiago, xogos, dis? Non. Por onde che Depende pode ver a de onde xente? cae. Pa pedirche un autógrafo pola noite. Depende de onde cae. Na estrada ou en Santiago? É que eso non podo dicir, porque senón se me vedes despois pola noite, certo, joder. certo. E ten toda a pinta de que ven a Santiago. Blaster ou que che A Blaster, a Blaster foi un pouco, teño que dicir. É un... Teño que dicir que foi un pouco. Non vou He de rajar dicir do que salí máis pola estrada que por Santiago. Ah, mira. Tamén é verdade. Moito tamén Hugo Matos, estás Joder, destapando castrada, como unha vila de... E Melide non che de mola para salir. festeira. Pois a Melide, nunca fun a Melide. Sónache, non? Sí, pero de salir nunca fun ali. Non é mal sitio, Teño non é que mal ir, sitio teño Se que ir. cortas o pelo, a próxima vez... Dentro deses 2 meses, un dos días que sala, vou a Melide. É bo sitio para salir, ainda que está perdendo un pouquiño. E despois temos a última pregunta do vestiario que é: como che deu por cambiar as Homa talla 47 por unhas Nike do 44? Eso é culpa de Manolo, do preparador físico. Pero como isto? Tes calzas un 47? No, Por... o meu problema é que teño a pelota do tobillo moi pequeniña. En serio, é moi pequena. E teño un pé que, ademais, son planos, teño que dicir, parece unha barra de pan en vez de un pé. Entonces claro, barcas, métense comigo e, inda por riba, teño a manía de comprar medio número máis. A meterlle dúas medias, claro, ou calcetín. Claro, depois tiro a portería, vai o balón alá onde non ten que ir, entende? E Manolo, o preparador físico, sempre me bota bronca. Pero compra unhas botas de tu talla, non sei que tal. E claro, moito ben por aí, porque despois, claro, vou reducindo o número para que senda a miña talla. Bueno, así que unhas Nike do 44. Bueno, está ben. Está ben. Despois pasamos as preguntas da audiencia tamén, que temos moitas, porque claro, Sí, ao final sí, os sí. tradense por rúa en concreto, Vai xente moi tirando. seguida. Hai algunhas que non son preguntas, que son máis de algún ex compañeiro e cousas así, pero Son bueno. picadas e punto. Algún vacile. Pero, por exemplo, Toxiño 78, esta sí que é a pregunta, que nos pregunta: escapaste no descanso sobre un plato de callos ou pides un tupper para despois? Fai máis preguntas, ademais, os callos con chourizo ou sen el? Despois xa para acabar unha pregunta un pouco seria, según el, o objetivo da plantilla. Non sei que ten que ver con callos. Vou empezar cos callos. Sí, importante. Porque ali na estrada, agora, sobre todo que ven o inverno, presta ben unha tapiña de gallos. Onde se come a tapa de callos na estrada? Na cantina. Cantina da Na do campo? cantina. Joder. Teñen ali, hei de dicir que eu non son de tupper, pero Gamarra, que igual o ve, sí, que de feito cena moitas veces os domingos gracias aos callos da Gamarra ten pinta de... Que pagan sueldo, da cantina, comida, pero el non leva o tupper, leva a pota xa do... Hostia, é que ten pinta de comer ben de callos, Sí, Gamarra, da cantina. hai que manter ese corpo, ese Sí. físico. Hostia. E tal, hei de dicir que con chorizo, eu son de con chorizo, sí. E bueno, isto importa menos para o objetivo da plantilla. O ascenso. Isto non é a pregunta. Xa falamos O antes. objetivo da plantilla eu creo que é o que falábamos antes. Eu creo que é seguir aí arriba o máximo posible. Lógicamente van vir malos momentos, non vamos botar toda a temporada sin perder, ojalá. Ai, fíjate. Ojalá, pero bueno, sempre veñen malos momentos. Ter os bons largos e os malos cortos. No. É a clave. A verdade que sí. Que farías se ascendedes? Esta xa é... Unha promesa, así... Sí, comer moitos callos como cortar Gamarra. o pelo. Teño unha promesa con Ángel, de feito, Sí. de rapar o pelo os dous. Hostia, ao cero. Aí Cero, sales un par de días. El xo rapou e pasou de Carvajal a Graves nas comparativas. Pero dá bastante estaca, entón, Ángel, Pero- no? Tedes tamén esa... No, tanta estaca non dá. Dá moita máis Óscar, que ha de ver o vídeo, que tamén teño pisadas del nos pés Pero ainda se ten boa guapas zurda, de Óscar, entrenar, non? sí. Sí. É un pouco cabra loca tamén. Sí, xa o comentamos Pero- antes. Pero bueno, non imos rajar de Óscar. Pero sí, pero non. Bo chaval. lateral. Ímolo deixar ali. Moi bo lateral. Temos unha de Varo CD que di: peor e mellor campo no que xogaras. Así rapidamente, un que penses así. Peor. Xogaches no Vero Boquete, uno. Sí, Gustouche? xoguei. Sí, a verdade que sí, diría que o Vero Boquete, o Couto mólame, non estaba ben. Pero ahora non fun aínda. Pero bueno, por estadio, xa aínda que o césped non estuvera ben, mólame moito, o Vero Boquete tamén me mola moito. Algún en segunda O red. El Mántico tamén é un campo que O novo municipal da Estrada. O novo municipal da Estrada o mellor, sin duda. Plaza de Toros. É peor, Raja. non che sabría dicir así. Veña, va.
O Carballiño, o mellor, por como estaba o césped. Aí sí Ui, que... cuidado cos do Carballiño que ven o vídeo, Milito do Carballiño. Sí. Seguro que algún cando estabas en cadetes aí, Sí, no, aí, lógicamente, o típico do Fátima que era de terra, Paz tal. Nogueira. Fátima, sí, señor. O do Conxo, que aquela era de terra tamén. Certo. Tiña as dimensións do Camp Nou, era de terra. Sí, señor. Era... Outra bola ao Prazo de Toros. Cuidado, que Pregunta Joana de G, que entrenador che marcou máis? Bueno, creo que contestei antes. Mariano, Totalmente. non? Creo que Alberto Mariano, xa non só polo feito ese de que me volvera a ilusionar e tal, sino porque é unha persona que é super cercana, é moi bon entrenador, e aparte é unha persona que sabe que cando estás mal o que ti necesitas, cando estás ben tamén o que necesitas, e para min foi o que máis, incluído con Alex Parada, porque foi o que me entrenou moito máis tempo e tal, pero bueno, eses dous diría que son os que máis me marcaron. Despois temos unha de Miriam Álvarez Rey que non me pregunta e di: pregunta non, se podedes dicirlle que é un gran xogador e que a miña nena é o seu preferido. É un emoticono do mono tapando a cara. A irmán de Coque, eh? Sí, é irmán de Coque. Pois agradecerlle desde aquí esas palabras. Gran De feito, xeira, pasoume unha cousa, bueno, onte dun rapaz pequeno tamén da estrada que xoga nas escolas e tal, que me mandou dúas fotos miñas e tal, e hoxe mandoume digamos, como unha cartulina escribindo, bueno, con as fotos miñas. Está obsesionado, joder, cuidado. Sabes, está xogando en terceira división, que haxa esos detalles, pois tamén te fai Ao final, sentir... Eres o non sei, exemplo dos cativos. Faite sentir super ben e dache ganas de, eu que sei, que chega o sábado ou o domingo e dar Firmar os máis. É que ao final, para un rapaz destes tampouco creo que haxa moita diferencia entre Pablo Purrúa e Iago Aspas, por ver un exemplo, sabes? Ao final pensa un futbolista. No, ao final tamén te ven máis. E son da Vila, Exactamente, máis son da Vila, máis cercano. exactamente. máis cercanos. É eso, a min o que máis me mola é eso, que son xente tal, indo falábamos antes, eu creo que nós debemos ser un exemplo e tamén ser cercanos con eles, porque ao final quen che di a ti que ese rapaz ao mellor dentro de 15 anos non está na túa situación ou tal, tamén lle vai gustar que o fagan. Sí, señor. Está claro. Luís Maceda, 99, cales son o teu mellor e o teu peor recordo como futbolista? O meu mellor foi o playoff co Estradense. Para min foi un momento, unha polo que supón xogar un playoff e dúas polo que supón xogar un playoff cun grupo de amigos. Total. Que eso sí que falamos no vestuario moito de, joder, que ben estaría ascender cun grupo de amigos, non cun equipo, sino que ao final somos todos amigos e creo que iso é o mellor. Peor recordo, eu creo que son as lesións. As lesións son eu creo que o peor recordo foi a lesión que tuve en Villa García. Porque ademais é eso, xa viñas comendo unha cabeza de Lugo, tal, unha cousa outra, e pum. Compartiches vestiario despois con Pedro García, non? Villa García. Que tal? O sea, él sempre, imagino que foi sin querer, obviamente. No, foi sin querer, porque disculpas, de feito non saltou nin comigo, é o típico que estaba eu ali, saltou e ao caer que eche en riba Pedro García. Pero acórdome dun moitos kilos. Dun detalle de Robert, que é ahora Robert Fernández de Giraldez, que nunca olvidarei tampouco, que non me conocía de nada e tal, e eu subindo ao coche ese día e veo ali anda min, oye, recupérate, tal. Que tamén se lesionou de gravidade Robert, non? Robert, e de cotilla outro, que xusto cando volvín coincideu que volvemos a xogar Coroso, o sea, volvín unha hora despois. Sí, señor. O primeiro que me preguntou a entrar no campo, sin conocerme nada, que tal a rodilla, tal. O sea, detalles que ao final marcan e, joder, agradecelo, xusto. Sí, señor. Pregúntanos aquí tamén, bueno, máis preguntas en relación co teu pelo. Isto é de Raúl Gómez, de Raúl, o teu compañeiro de equipo que di... É o de sempre. Cando vas cortar o pelo? Pero querémoslo saber, xoves ou viernes? Que te chama Tintín. É dicir, eso teño que aclararlo. Vou contestar a que vou o viernes. De feito, iba a pedir vez antes de vir, pero estaba pechado. Porque ibas a poñer guapo para vir aquí. Ahora cando volva a ver se está aberto. O de Tintín ven de Brais Calvo. Chámate Tintín. Din que me parezco a él cando corto o pelo, que me parezco a Tintín. A Tintín, ao mítico Tintín. Ao mítico Tintín. Entonces ven de aí, agora xa non me chaman nin Borrúa ni nada, Popó tamén, non? Popó tamén, pero Tintín, agora é Tintín, no vestuario Tintín. O sea, pero a ti gustache, porque se non poñemos ese mote tamén. Eu se é cariñoso non me... Claro que cariñoso, imagino que se non cariñoso. Sí que é. E despois temos dúas de dous compañeiros, a para ir acabando, de Balotelli, que compartiches con el media tempada ou algo así. Bueno, e di, cando estábamos xuntos sempre lle chamaba Munitis, e eu Zigic, jajaja.
É verdade iso. Sí, saca puntas. Sí, E Balotelli e Porro. A verdade é que sí, porque ademais É alto, é moi alto. El alto engaña, sempre. Eu son pequeno, e xogábamos os dous un nunha banda, outro arriba, tal. Entón sí que tiñamos eso de monites, e digo. E para rematar, Para rematar, Luís Mi Vigo. mítico Luismi. Gran xogador. gran Bótasme de amigo, menos, Porro. Ángel Muñiz. Que pode? Ángel Muñiz. Nada, Popó, que chama. Ángel chamoute Popó. Vale, que Ángel te chama Popó. Vale, non entendía isto. Perdón. Botas de menos, a Luís. Sí, a verdade é que sí. A verdade é que unha, porque están as cámaras e teño que dicir que sí. Queres mandarlle unha mensaxe a Luismi? No, pero sí que é verdade que é un gran amigo, é moi bo xogador. Era unha boa fichaxe, tamén era para Estradense. Era moi boa fichaxe para o Estradense, pero bueno, eu creo que no Ourense ele está super ben, super a gusto, creo que foi que era un equipo top e super histórico. Alegrareime por el todo o que lle pase. Esperemos que o ascenso levemos nós, pero bueno. Os dous? Os dous, ou sí, xusto. Pero bueno, nós que ganemos la Liga, que se vas a un playoff xa é máis fastidiado. Entonces, Bueno, pois ata aquí, non, Vieito? De momento, bueno, antes de nada, temos un agasallo para... Pequeno para regaliño. Sí, un agasallo que é un sudadoiro de mucha calidad que nos mandou este sudadoiro. Vieito, amosa a cámara. Con capucha. que fai falta para a chuvia. Sí, está Está guapísima. chula, verdad que sí. É de mucha calidad. Damos cho Pois pa ti, moitas Pablo. gracias. Pois o que está, eso sí, por rúa non temos unha bolsiña, eso xa Non é pasa ben. nada. Comprar Xa, unhas bolsas de non vale saldo aquí furar. con ela posta, non pasa nada. Pois Pero moitas sí, gracias. Pues nada, moitas gracias a ti por estar aquí. Antes de rematar, hai que facer as preguntas clásicas, Vieito. Evidentemente. Temos unha pregunta clásica que non sei se xa viches algo por aí, pero a pregunta é: cal é o animal máis forte ao que lle gañarías unha loita sen ningún tipo de material en unha habitación pechada? Tens que pensarlo, Sin armas, Nunha habitación. Eu creo que a iguana, porque Non tiras moi alto, Pero unha iguana é totalmente inofensiva. outro, por eso mismo, é que eu tamén. Entonces, con outro animal teño os de perder fijo. Con chihuahua tamén, como decía Hugo Ou Matas. un chihuahua. Bueno, Bueno, chihuahua morde, un chihuahua cando se pon rabudo, cuidado. Pero matar non te... Non, a ver, é vida ou morte. Ainda que salgas herido... Uf, Veña, tira. teño que pensar aí bastante. Un pouquiño máis, va. Podemos avanzar. Unha ovella que decíamos outro día tamén. Sí, unha ovella. Bueno, iba a dicir unha cabra, pero a cabra é un fusil a me fijo. Sí, sí. O que te Cabra, queiras. a cabra, nada. Se queres te quedar ca iguana... No, vou dicir unha ovella, vou dicir unha ovella. Unha ovella, entonces. Subimos a ovella. Bien, Sí, bien, bueno, bien. bueno, cuidado, E outra pregunta clásica que temos. Que añadimos. Dinos un equipo, non sei se hai algún, pero algún equipo no que non xogarías nunca, polo que non ficharías nunca. O sea, polo que che caiga mal ou polo que sexa. Hai que algún dar equipo cera. no Dar que- cera. No que nunca xogarías. O rival do Bertamirán ou algo así. O Calo. O... O rival de Claro, Barcelona. claro, non vou dicir. Pero... Uf. Pregunta fastidiada esta. Pregunta moi fastidiada. A ver, Que o alguna fútbol dá pregunta moitas jodida? voltas e Alguna despois pregunta jodida? sale o vídeo este como lle pasou a Guiza ou un destes Sí. que sempre di aquí non xoga, ao final cae aí. Sí, sí, sí. Entonces, Hai varios casos deses, pero bueno, ti la verdad dalle, que sí. dalle gas. vou dicir o Celta. O Celta. E agora se te chama mañá o Celta que O lle dis? chámate o Celta B. Tirei polo Celta porque xa é fastidiado que vai a xogar eu no Celta. E aparte estando de por aí Estando tal. de por aí, tirei polo Pues fácil, tirei pues polo bien, fácil. bien. Está ben, moi ben. Pois nada, Porro, un placer terte aquí, é verdade. Placer é meu, é verdade. Que siga indo así de ben como estades, e ti xogando tamén. Esperamos esa cifra de goles. Oye, deberías dedicarnos un gol. Digo, Facer unha celebración así Pois decidime especial. vos. tes algunha celebración así? Teño unha con Ángel. Facedela xuntos. Facemos así os dous. Oh, Oh, está sí, moi ben, xa o vin, El xa o do vin outro unha lado, foto. El do outro lado, pero bueno, o siguiente Podes gol, facela conxunta con Ángel. Pois facemos, tendes que Podes facer como... Como? Eso. Eu que sei. Bueno, sí. Facemos así e xa está. Vale. Que é a aposta, si Estaremos estendemos. É certo, Parece sí, perfecto. Vou cortar o pelo. Facemos Esperemos os que dous vaya así, a Galega a gravar, e xa senón, está. pois- No, senón, desde aquí que a Jesús que te atento. Jesús un máquina, Por eso. Que Por certo, a celebración está moi ben, da fusión. É que sí. A verdade é que sí. Home, Pois Espectacular, que teño que dicir que tuvemos unha mañá inteira para ver o que facíamos. Porque mandounos Jesús Sí. que pensáramos unha celebración para gravar e tal, e ao final Sí, señor. Pois lixistes ben. Pois nada, Porro, un placer. placer é Despedímoste. Moitísimas gracias, esperemos que, bueno, que sigades así de ben na estrada e que ao final pois poidades a quedar o máis arriba posible. Se siga con o ascenso, pois moito mellor. Pois moitas gracias a vos e esperemos que sea así. Seguro que sí. Pablo Adiós, Porro.
E vos con esas sudaderas tan guapas? Que sudaderas? E que lle pasa? Estas sudaderas, refires a estas sudaderas, cabo? Non serán as sudaderas de mucha calidad? Pois sí, efectivamente, porque na súa tenda online tienda.muchacalidad.com temos artigos de todo tipo, suadoiros, gorras, camisetas para facer deporte ou o que queiras. E iso non é todo, Vieito, porque creo non, temos un código de desconto especial para vos, furiños. NVF20, 20% de desconto, coidado. Apoiados porque esta tenda online apoia sempre o fútbol que máis nos gusta, igual que podemos nós aquí non Vale Furar. Así que moitas gracias e a darlle caña. Bueno, marchou Pablo por rúa e agora comezamos o espazo xa con Mou e con Eros. Benvidos ao podcast un día máis, nenos, que tal estades? A tope como sempre. Todo ben. Espectáculo por rúa, como vichedes? Sí. Bo futbolista, non? Un tipo correcto. Tipo O Di María do Estradense. o Fideo. Fideo, non? Fideo, sí señor. Pois nada, con mucha calidad queremos darlles grazas dende aquí por as sudaderas que nos mandaron, que nos enviaron, tamén para o invitado, por Rúa iba contentísimo con ela. A verdade que si non me extraña, non é para menos, con Tremendo. esta sudadera, que aparte é moi, xo comentaba eu antes, de moi boa calidade, verdade? Mucha calidad. Mucha calidad, polifacética tamén, vale Sí, para sí. moitas Vale cousas. para destrar. Pon a boda. Correcto, pon a Está moi boda. ben. Bueno, pois arrancamos co fútbol, imos repasar un pouquiño dende primeira as categorías máis baixas, como sempre. Empezamos por primeira división, onde o Celta fixo un exercicio de supervivencia Las Palmas para gañar 0-1. Como vichedes o partido, chavales? Foi vermella Iago Aspas, Amoriba? Eu creo que é un atraco en toda regla, non? hai que empezar por aí, xa, vamos a ver. Como era o nome do árbitro? Cordero Vega. Cordero Vega. Creo que... Sábelo ben, Home, O no- estudiei na Vai, Sí, si queres digo o DNI tamén. Resulta, a ver, por exemplo, as dúas tarxetas a Moriba, eu creo que aquí casi non son nin falta ningunha. E o de Iago Aspas saca a primeira, a segunda teñen que avisar os xogadores de Las Palmas que tiña unha, que eu creo que o seu árbitro que estaba fora do partido. Foi extraño, foi un pouco extraño. O noso CM deulle bastante caña a Cordero Vega. Feito, puxo algo así como confírmase que Cordero Vega iba con retraso debido a hora menos en Canarias, tal. Bueno, eso un poquinho con eso. E además outro gol en fora de xogo que é milimétrico. Do Panda, pola barba do Panda. Pola cabeza, máis ben, eso que Sí. está medio calvo, pasei como a min. Se che trompo o pelo. Cortei o pelo un colega noso. Eu mira que me gusta o fora de xogo semiautomático e pareceme unha boa faceta, pero é que ir tan milimétrico castiga ao dianteiro. Castiga, pero unhas veces vaiche castigar a ti e outras a... A min non me gusta. O problema é que sempre nesta temporada xa perxudicou a Celta 5 veces xa, creo. que son Teñen A favor ningún. teñen que aguantar máis. anulados en... Sí, 3 ou 4, o sea, que é unha cousa de todo. A parte, sabes, que son milimetros, a bota de Ubicos outro día ou tal. Cada un... Si corta as uñas, Sí. Ou se fai como por rúa de levar media talla menos. Por levar rúa... media talla máis. Por rúa caerían fora de xogo, por eso. Querían fora de xogo por levar E aí media o preparador físico sí que daría, É que as do 47, imagínate. Son barbáricas, Sí, xa yo dixemos, son, el asumiu no que son como barras de pan. Tamén vos digo, en relación ao Celta, é importante que eu creo que o Celta facía moitos anos que un partido como este non ganaría na vida. E agora o equipo está moi ben, e o partido, xo decía Manquillo despois, foi un exercicio de supervivencia, e saleu ben. Javi Manquillo. Antes non se iría ben isto, nin o ano pasado, nin fai 2, nin fai 3. Recordades a lesión de Manquillo cando caeu con Cristiano que torceu o pescozo co Atlético? Histórico. Ahora está nun equipo. Antes estaba no Atlético de Madrid. Estamos Bueno, al cero, xe. Está Mou Salsero, o Mou máis Salsero. Sí que me acordo desa xogada, foi fea, Sí. Moi bo xogador Manquillo, era cando sufrou. Esguince cervical ou algo así. Sí, eu confiaba moito en Manquillo, pero nese momento non volveu. Manquillo de rapaz. Despois foi ao Newcastle, que eso é que a túa carreira se vai ao carallo. Non é que se foi, sí, foi iso carallo. No, ahora en serio, pero decía tamén o noso CM Brais Fusti que este Celta defende mellor. O Celta de Giralde defende mellor con 9 que o de Benítez con 11. E non sei até que punto é certo, pero Eu creo que aí verte con un menos ou neste caso con 2 que bueno, é que non debían ser ningún, pero bueno.
creo que activa moito a xente a axudar. E creo que o leu moi ben tamén Giraldez, dando entrada a xente que son peleós como Machete Cervi aí a por todas, Pablo Durán, Machete Cervi que yo puxo T4. Está claro que necesitas pernas, non? Estás con 2 menos e hai que morrer ali e o que salga. E saliu ben. Os cambios tuveron ben. E despois tamén tivo sorte, sabes? É un calzazo ao pau de Jaime Mata. Claro. Ten que ser, pero bueno, é normal, sabes? Vas a sufrir. O que pasa é que o Celta, esas ocasións entraban, sabes? Entraban ya. Sí, ademais era o Las Palmas, que digamos que non lle vai moi ben esta. Oye, xa o ano pasado foi un atraco histórico nas Palmas. É que non se falou nada, pero un atraco, un roubo. Se enfadamos. Non ven nada. Isto non se falou nada. Era unha cousa, o ano pasado, cando para min o peor da temporada. Bueno, como foi o ano pasado, deixámolo no ano pasado, hai que deixar ir as cousas, rapaces. Hai que pasar. Os árbitros. Cantos goles leva Borja este ano xa? 4, creo. Creo que sí. Que futbolista o Panda, Como está, A ver se ven. Que ben lle veo volver. Borja, quédache... Sí, está Mira, invitado. Borja ímolo traer cando salga na próxima convocatoria da selección española. Pero non vai, dixo, non? No. Ahora sí, ahora vai, que non está o do Piquito. Claro, non iba por eso. Pero bueno, co desastre que hai na federación. Sí, bueno. A verdade que sí. Pero bueno. Normal que non quede ir, a verdade. Pois Nah, non. a selección colega xa é Sí. dianteiro centro, punto. Efectivamente. Xa está. O Celta a 4 puntos da Champions League. Eu deixo bolo aí. Pasamos a segunda non división. estou tan lonxe. Bueno, pasamos a segunda división que se non enredamos con primeira Deportivo 0, Málaga 0, Racing 1, Elche 0. Boa noticia do Racing. Boa noticia, sí señor. Primeira vitoria do Racing, 4 Moi necesaria tamén, 4 goles de 5 de Jauregui, o dianteiro vasco. 80% dos goles do Racing. Está ben, está ben. Está ben, pero un pouco preocupante tamén. Sí, Jauregui leva 4, o ano pasado meteu 6, pero bueno, primeira vitoria do Racing. Está ben. E hai que ver, porque decía, me parece que dixo Parralo que foi como sacarse un peso de encima, e hai que ver se agora ese lastre que sacas, pues, si che axuda a avanzar na clasificación, porque hai que ir sumando. A Liga Hipertensión é así. Sí, señor. Hipertensión houve na Coruña, cos gandules, como se di en galego gandul? Desgraciados, se queres. Nazi. Porque non ten nombre. Básicamente. Auténticos extremistas de dereita. Hai xente que se dedica, eu creo que xa non son un pouco nin de dereitas nin de, son uns descerebrados, sabes, ao final. Eu sei, por exemplo, un deles que aparte están identificados xa, un deles estaba nos Blues. Forma parte do Riazor Blues, que é de ideoloxía oposta, peña que é totalmente descerebrada, que, bueno, uns garrulos que É a primeira vez que sei que hai mercado de fichajes do ultrismo. ultrismo, sí. Os ultras, É sembrar o pánico nunha cidade, tío, Sí, porque básicamente saquearon bares, gasolineras, de todo. Ultras sí. E Ultras ademais non. con todas, sabes, a policía que non sei onde está. O que pasa, claro, a ver, ao final son un pouco do mesmo equipo tamén, non? Supoño que mitad serán policías e militares. É unha pena, porque Algún a verdade sí, é que algún o seguramente. partido que se viu no verde pois invitou a todo o contrario. Un xogo limpio, Sí. moi boa proposta polos dous equipos e que estes figuras, por chamarlos de alguma maneira, destrocen todo o que atopan por diante, pois é unha pena. O bar de destrucción. Pois si, ademais, joder, aquí faz un flaco favor ao teu equipo. Nada, porque, o sea, eso, Ai, todo o máis que fixeron lamentable. foi en nome do Málaga. E o Málaga está saltou a palestra este fin de semana por culpa deles. Sí, sí, É sí. todo por cousas malas. tal cual. Sí, ao final é como o día do derbi co Atlético. E ao final non deixan bo lugar a acción. E polo visto, o Málaga creo que lle ten prohibida a entrada ao frente do Boquerón no Rosaleda, non? Por que entran a Riazor? É que non sei, o sea, que dá igual, se ao final andan por España adiante liando Sí, en nome do teu club, pues, E provocaron algo destrozos, tes que non houve feridos, pero as- roubaron en É a gasolineras. segunda vez en 4 meses que Non sei, fan isto non, na Galicia. xa fixeron en Vigo. Que en Vigo liaran Por unha vez o Celta e o Depor enténdense. Pois Bueno, non, nestas cousas hai que entenderse. A mí defendamos Galiza. É o que nos une, este é o odio ao Real Madrid. Sí, é como que... Bueno, non todos, Neste... neste Moita xente en Twitter que mola da rivalidade por Celta é que durante o ano a matar, pero se tocan a un, tocan a todos. É como os irmáns. como se un irmão, claro. Sí. Só lhe podes pegar ti, ao teu irmão. Por de fora, non. É certo eso. Pieito defendendo a violencia física contra os seus irmãos. Isto Estás defendendo a violencia. é correcto. Que No, non lle, no. Si, eu de pequeno peleei moito co miña irmá. Eu como irmán non, porque senón tiña todas de perder. Sácache moitos anos. Sácame moitos anos, pero con miña prima sí que sí que nos zascamos. Caneaba. Eu non era de Zoscar. No. Ela pegaba a min.
Eu chupaba. Eu que? Era pequeno. Bueno. Pois deixamos aí o tema dos ultras, o tema dos golpes. Pasamos á primeira ref, porque temos que facer hoxe as nosas prediccións de preferente, recordamos. Que opinades da convocatoria de Jeremai, Ai, sí, caso é 21? Sí, porque se lesionou Moleiro e chamaron a Pois él. é unha boa noticia ou unha mala noticia. É un arma de doble filo, digamos. Sí, porque este fin de semana na Coruña non contan con Como de Jerry. o mellor Xa, xogador do equipo. é unha putada, home, po Deportivo é unha putada, pois, Que disfrute, que disfrute. Cinco convocados do fútbol galego. Óscar Mingueza e José Luna absoluta, Hugo Bueno, Hugo Álvarez e Jeremai, caso 21. O de José como ves, por exemplo. Eu creo que Eu non o levaría xa. É que Pero entendo que o leve. Podes levar ao Panda antes que José Luna. Podes levar a Panda, sí. De feito, por ser bastante máis ao caso. é a mesma función, dous xogadores que van cumplir a mesma función, un está nun fútbol competitivo e outro pues, no Algarrafa. E 4 meses... Chamase Algarrafa de verdad. A garrafa. Sí, Algarrafa. José le xoga na garrafa. Non sei. o entrenador é Mitchell. A ver, eu... Xogara Mitchell. Hai 5 meses meteu un doblete en Champions contra o Bayern de Múnich. E ven de facer o seu mellor partido que a selección. Ao final, obviamente, os seleccionadores creo que fan o seu traballo, levan a todo o mundo por Claro que, a ver, sí que sí pode dar un pequeno marcha, pero bueno, hai que ir pensando xa en fazer un cambio. Sí, porque José Luno, por exemplo, sí que non. Bueno, estamos entrando nun debate, non o vexo no Mundial 2026, por exemplo. Está, é que ainda falta. No, home, no. Ainda falta. No Mundial do 26 vai estar, eu creo que Samu Morodión. Que dianteiro. Pablo Purrúa. Tamén. Pablo Purrúa ou Gamarra. Hugo Mato. Se sigue comendo tanto callo, como de Gamarra. Heichenko terá doble nacionalidade, o sea, Espero que sí. Por deixar marcar. Heichenko. Vai herdar o 10 de Messi. No, Scaloni debería empezar a mirar un pouco a Heichenko. Scaloni, desde aquí, chamamento para que vexas a Heichenko. Bueno, pasamos a primeira ref, que senón non arrincamos xamais. Baracaldo 2, Arenteiro 0, Ponferradina 2, Celta B 1, Ourense Club de Fútbol 2, Unionistas 2, Lugo 2, Gimnastic 2. Que hai que comentar aquí? Eu comentaría o máis destacado, que foi a Antoñín Cortés, que se encarou ca afición do Lugo, un ex do Lugo, encarouse cos aficionados e tivo que intervir a policía, según informou Emilio González, un grande da radio televisión. Foi unha xornada pos galegos que mala, pero puido ser peor, porque o Lugo iba perdendo 0-2, sí. O Ourense iba perdendo 0-2. O Celta mereceu máis. O Celta foi un escándalo. O Celta xoga moi ben. Moi ben, sí. Están en descenso. Estivemos moi cerca de 3 puntos do Lugo, por exemplo, con ca ocasión de Lesme. Do Ourense, Carbonell, que tuvo unha clarísima ao final. E co do Ourense, nos últimos 10 minutos contra o gran amigo do teu máximo rival. Máximo rival. Sí, porque houve xente da UD animando a Unionistas. Claro, bueno, obvio, sí. Exacto. Pois xa ves, o sea, boas sensacións do Ourense Club de Fútbol e do Lugo, ambos. Sí, penso. O Lugo, según teño entendido, foi un ambiente que non se vivía dende fai moito tempo non xo carro, un partidazo. Moita xente de pé no fondo animando. Eso para o Lugo xa é tremendo. Moita xente. Eu sí que é certo que non vin o partido, só vin o resumo e creo que o Gimnastic ten ocasións de sobra para meter 5. Sí, porque ten moi bo equipo. Ten un equipazo Gimnastic ao final. Sí, ao final mandas ese pau e tal, pero eu vin o resumen, repito. Pero tes os si ves todo, se meten 5 non pasa nada. Xa, pero que non nos meteron. É que empataches, contra Nasti e tal, eu creo que ao final hai que sacar tamén unha positiva. E despois temos algo moi positivo que é a Cultura Laica, que sigue líder en solitario, gañou no 96, tremendo. O da cultural. Así que nada, deixamos aí a primeira ref, ou queredes comentar algo máis? O Ourense Club de Fútbol sigue último, e o Celta B tamén en descenso, pero boas sensacións, hai motivos para creer. Eu creo que son dous equipos que eu creo que se van a... Eu, se teño que apostar, apostaría que se van a salvar os dous. Os dous, Ourense Club de Fútbol tamén. A mellor semana pasada estaba outra cousa, pero... É que este fin de semana gustaron os dous. Sí, eu teño entendido que o Ourense Club de Fútbol bien. Bueno, do Ourense eu resumo, só. Mou a semana pasada e decía que mal. O pinta. Nos partido dixemos da semana pasada mal. Sí. Mal, moi mal. Este moi boas Aparte, números. bueno, que a semana pasada xogaron contra o Baracaldo. E o Baracaldo vino contra o Arenteiro un cachiño e... É bo equipo, Sí, chega con moita xente á área. E ali é complicado tamén. Son jodidos, son Baracaldo, aquí os temos. Que de feito van segundos. Sí, van segundos. Van segundos. Sí, pescaron en Ourense, 2 partidos, 2 victorias. Sí, señor.
Pois pasamos a segunda ref, onde temos un Fabril 1, Langreo 1, Laredo 0, Coruxo 2, Compos 1, Escobedo 2, Salamanca 1, Bergantiños 5 e Pontevedra 0, Marino de Luanco 1. Gafamos, como non, a Compos e a Pontevedra, que os puxemos arriba nas predicións e caeron os dous. Sí, asistencia de Hugo Mato, se non me equivoco. Asistencia para menos es más, para Manu Barreiro. Menos es más, colgoulle un balón de córner. Conexión letal, la verdade, sí. Pero bueno, Compos... Mandoulle un martillazo ca cabeza que... Sí, golazo. É un tío imposible de defender no haya. O tío é moi bo, Sempre rematando. De cabeza é imposible. É moi bo. Rematou desde a frontal da área de cabeza, mandou unha desviada, pero se vai a porta non é. Sabes unha cosa que ten espectacular Manu Barreiro? Os penaltis tamén, tío. Sí. Penaltis metes todos, tío. Pichichi de segunda marcando solo de penales. Esa temporada fora un escándalo. Cantos goles marcaron? Mais ou menos. 13, 14. 13, 14 e 11 ou 12 de penalti. O sea, Que burrada, tío. Non sei, pero ese ano foi clave no ascenso non, na permanencia do Lugo. Hai un futbolista que me gusta moito no Coruxo que é Willy, que marcou outra vez. A min tamén. Verdad, mola, ademais hai cacoleta. Parece sabedes este do Levante que é georgiano? Cochorasvili. Sí. Ese, recórdame, non sei por qué. Ese vino en directo, ese rapaz contra o Castellón. Sí, Castellón, por Castellón, perdón, e é un gran xogador. Willy aparte leva 3 goles, creo, non? 2 ou 3 goles, non, me parece, este ano. Sí, creo outro que, día. non sei onde vin eu, co ano, o sea, en toda a temporada pasada creo que marcara un. Porque ele é medio centro, ao final. Sí, pero estás destapando, aparte creo que de cabeza un par deles, non? O sea, estás sí. destapando como un tío con chegada e... Está molando moito o Coruxo, O Fabril tamén xogou moi ben, un pouco Celta B, marcaronlle ao final de todo, expulsaronlle a un futbolista Nesa mesma xogada. Nesa xogada, que era pero doble cartón. Ben o Fabril, vexo ben os galegos, o Bergantiños. O Bergantiños moi ben, a pesar de miña rajada outro día, xa, ves que estas cousas veñen ben para os equipos. Sí, punto de inflexión. Claro, estas cousas A predicción de Vieito. 5 no El Mántico contra un equipo destinado a facer boas cousas. Ollo, Sí. E o Pontevedra, pois que é unha casa que tamén é raro, non? Contra o Marino de Luanco do noso amigo Lora. Sí, Lora. A parte contra, eu que sei, Marino que está ben, empezou ben a temporada, pero tampouco, non sei, tampouco é dos chamados estar aí arriba de todo. No, para nada. Eu creo que unha derrota así en Pasarón, que bueno, tuveron ocasións tal, o sea, non é xusto ao final, pero que perdes o partido. Sí. Eu creo que vai ser algo anecdótico. O Pontevedra está xogando ben. Eu creo que sí, eu creo que vai estar arriba. Sí. Igual que vai a estar arriba o Estradense, Vieito. Pasamos a terceira ref, porque o Estradense, como decía por rúa, boas sensacións 0-0. Sigue líder, primeira vez que deixa puntos. Ambos equipos están invictos. E despois temos un Gran Peña 2, Alondras 1. Aí hai que comentar o fallo de Brais Pereiro. É verdad. Que é raro porque é un portillazo tremendo. É o máis complicado que parece tamén. Sí. Home, que se despeje un pero non sei que xo facer tamén, tío. Non sei se quer sacar así por encima, como se fora bola. eu creo que a quere coller. Pero non sei. Brais Pereiro parece mollado, que tiña moi alto, balón moi mollado. No partido fai un partidazo. Non sei se o biches, despois pois ten o erro e o que o vai marcar. Que por certo, o Gran Peña é un equipo que despois de acabar o rollo de filialidade co Celta, parecía que iba a estar medio destrozado. Foi o que dixen, pero ten bo equipo, equivoqueime. De feito equivoqueime, penso que me equivoquei. Tamén. Pareceme bo equipo, cambiou un pouco de perspectiva, pero bueno, un partido. Como bo equipo é a Sarriana, 2-3, Somozas 2, Sarriana 3, doblete de Alex Millán, remontando o Alex Millán de Eros. Pa min xa o dixen, se houbera MVP Alex Millán, pero digo completamente en serio, o sea, nos partidos que poden ver en Sarria é o tío que máis intenta, o tío que máis desborda, que intenta regatear, que as colga. Foi suplente? Sí, pero entrou no minuto 13, porque se lesionou Queco ao principio, lesión de tobillo, esperemos que non sea nada grave, apoio a Queco. Pero si, Alex eu creo que vai facer grandes cousas, estou seguro. E agora, pois, 3 puntiños, volvemos segundos. Bu, Vieito. Hai un partido, xa falamos con Porrú antes, dentro de 15 días, partido importantísimo na Estrada, Estradense, Sarriana, que poden ser, bueno, pode tomar aí, bueno, unha dirección ou outra a liga, digamos. Sí. Só haberá un ganador dese partido. Ou mellor ningún. Posible. Bueno. Igual que houve un ganador no campo de Barraña, porque o Boiro gañou 2-1 ao Viveiro, primeira derrota do Viveiro, que estaba invicto, e goles de Sila e Dani Pedrosa, auténticos clásicos. Clásicos, é verdad. Vilalonga. O meu pichichi aí. Sí, Alesane.
Vilalonga 2, Noia 0, primeiros puntos do Vilalonga, que os metimos casi todos en descenso, pero ao final, mira. Gol de Marcos Blanco, que leva 4, me comentan por aquí. Bo futbolista, Marcos Blanco. Eu gustou ben de que, joder, estamos axudando moito aos equipos, sabes, gracias ás nosas prediccións, os equipos van para arriba, espabilan, De feito, ve que lle damos caña o martes e despois o fin de semana apreta. Algúnha caña tamén recibimos por aí, en plan de non tedes nin puta idea. E probablemente Teña razón. Obvio. De feito, é o máis probable. É o máis probable. Tamén che digo unha cousa, Xornada 4 que fixemos as predicións, hai que darnos un marxe de... Se veña aquí o mítico tal de turno e dicir, non tedes nin idea. Se tirarse o Amos tempo. os teus, amos as túas, a ver que faz. Pero bueno, Valladares 1, Vilalbés 1, Arousa 3, Polvorín 0, Arteixo 3, Betanzos 1, gañou o Arteixo, e Barbadás 0, Ourense 1. O noso Barbadás caeu, o Barbadás de Xinzo. Noso verdade. Por que non lle dimos caña a semana pasada? Sí que lle diche de Escaña. Foi fai dúas, gañou. No, foi a semana pasada. Que falamos de Xinzo. Hai que dar máis. Tamén te digo, puxen o Polvorín en playoff. Sí, chuparon. É que porque xogaban na lomba, que campo. Danche caña a eles, sabes? Bueno, Hostia. pois deixamos un pouco xa a terceira porque senón non sei canto levamos dar, pero imos con preferente porque aquí imos dar as nosas predicións, levamos 16 minutos, está ben. Vamos. Imos Hai que dar. demasiado rápido, diría eu. Imos rápido, pero agora imos entrar máis en preferente. En preferente aquí hai que mollarse, primeiro imos repasar a xornada e despois imos dar as nosas predicións. Miño 2, Sobal 0, Sofán 3, Cidade de Ribeira 1, Mugardos 1, Negreira 3, Ribadeo 0, Santirso 3, Lalín 2, Pol 1, Dubra 1, Escairón 2, ollo co Escairón, Paiosaco 2, Sigüeiro 2, Atlético Montañeros 3, Órdenes 1, 5 de 5 para o Montañeros, e Lemos 3, Arzúa 1. Que vos parece se nos lanzamos directamente á piscina e empezamos cas nosas magníficas predicións? As predicións son líder, é dicir, ascenso directo, os 4 de playoff de ascenso e os 4 de descenso, ademais dun pichichi. Así que, Eros, cando queiras. Tócame arrancar, eu creo que o campeón vai ser o Atlético Coruña Montañeros. Teñen, pa min, por consecuente, o pichiche da categoría, que é Pape, que eu creo que vai ser... Con que se lesione, me cago en 10. Espero que non, tocamos madeira. Estamos poñendo unha presión tamén ao pobre Pap, que ollo, Eu traigo outro. Eu penso Porque que- sospeitaba que iba a ser algo tal e dixen, pois hai Eu que penso cambiar. que o Ximén de preferente non vai sucumbir á presión, O futbolista... Está acostumbrado. O Sí, que está goleando, non? Xa o ano pasado. A presión non existe. no. Para min, playoff para Dubra, Sigüeiro, Lalín, e aquí ven o meu triple, Lemos. Lemos. Eu creo que vai ser boa temporada en Monforte. Está Mauro, non? Non lemos agora, non? E non os teño moi controlados, pero Pero ti tiras o triple. eu mo triple pola cercanía. Te rivais de Sarri ou non? Vais acérrimos. O sea, que me este tirando este triple é confianza. Moita confianza, de feito. E descenso? Descenso para min, desgraciadamente, para o Pol, para o Galicia Mugardos, o Val e Arzúa. O sea, 3 dos que están agora mismo en descenso descenderían contigo, Eros. Salvas o Ribadeo e metes o Arzúa. Sí, eu creo que o Ribadeo que vai salir. Pepe Barrera, grazas ao Ribadeo que nos mandou esta camisetón retro que pon Ribadeo móvese, non? Sí. É como un melí de móvese. Camisetón, de Está feito. guapísimo, Sí. co número 22 nas costas e nos mandou un par de bufandas, unha por aí e outra por aí. Gracias. Moitas gracias ao Ribadeo. Xa sabedes cando que irades mandar cousiños, estades. Non hai problema ningún. Non cobramos. Vale, ora. Está como a min, entonces, imagino, non? Sí. Pois eu sigo un pouco pola liña de Eros. Creo que a Liga que vai gañar os Montañeros. Co máximo goleador vai ser Pape tamén. Ahora pasamos con 25 goles. Este ano leva xa 8, me parece. O sea, é un máquina. Os 4 postos de promoción, na miña opinión, van ser para Sigüeiro, Dubra, Sofán e Lalín, porque, bueno, son un pouco de Lalín, entón metín o Lalín, pero a verdade que non te crees que confío demasiado no Lalín, que vamos, anda tamén por aí o Cidade de Ribeira, bueno. Sí. En descenso, cargueime ao vosso Arzúa, ao Pol, Vos Arzúa. ao teu Arzúa, de calma, Eu xoguei no eso Arzúa. desde por ali. Arzúa, Pol, Oval e Escairón. Cantei. Vale. Esos son os meus 4 descensos. Goleador Pape, non? Dixeches. Goleador Pape. Vale. Perfecto. A ver como embellecen estas predicións. Mouti.
Pois mira, eu vou empezar polo descenso porque teño exactamente o mesmo descenso que ti, Vieito. Arzúa, Pol, Oval e Atlético Escairón. Confiamos. Confiamos moito. Confiamos moito. Despois, o campeón do grupo, o Clube Deportivo Lalín. Non podía decir outra cousa, non? Teño Sí que é o teu Lalín. Ese é o meu Lalín. Teño moitos amigos, moitos coñecidos ali e xogan moi ben. Alégrome moito esta semana, doblete con remontada incluída de Eloi, un xogador que sufriu unha lesión terriblemente fea e que está volvendo e oye, doblete, xogou a segunda parte inteira. Ex do Pino, non? Sí, bueno, ele é de Lalín sempre e fichou polo Pino nun momento con Chofri cando estaba ali, pero está volvendo Eloi. E despois os postos de playoff, pois meto o Atlético Coruña Montañeros, o Sigüeiro, o Sofán e creo que o Dubra tamén vai estar por aí. Vai forte, mo, Ostras, victoria co Lalín. Con Lalín ganando a Liga. Joder, no, olvídate. Vai, Digo eu dende aquí. Cabo, Imposible. cala. É imposible. Se o Lalín queda primeiro na preferente. Que faz? Tiñes o pelo. De Quen te ima que cas cores do Lalín. É dicir, póñeme de rojo, non? Así un pouco. Negro e vermello. É negro que estás empezando Se o a cañar. Lalín. Sí, bueno, vermello solo que No, negro no, se tes. no. Vou non decir, sí que me quento. Negro xa o teño. Tiño un pouquiño de, ponme unhas mechas rojas. Si Que gana nunca Liga, na vida teñen o pelo, pero se o Lalín gaña a Liga, Pero que tes en contra do Lalín? nada, pero creo que vou encontrar, é para dar espectáculo. Ah, vale. Bueno, pero esto queda filmado, Queda Vale. firmado. Tienes Queda o firmado, pelo, vai, esa tienes o cámara pelo, está ¿no? indo. Sí, está perfecto. Vale, perfecto. Pois sí, digo eso. Perfecto. De feito, vou vos dicir a miña predicción. Ainda non acabache. No, Pichichi. Ollo. teño dous nomes, vale, as cousas como son. O logo. Pero Do Lalín, ya. como todos dixestes a Pape, que me parece bastante razonable, non? Eloi Pichichi da preferente. Aí. Eloi, que nin siquiera é titular. Este tipo pasa algo con Lalín, este chaval. Eu creo que lle pasa algo Ah, con de Eloi. broma, Non sei con se é Eloi. algo personal Estou con Eloi. totalmente Sí, de broma. sí, Estou sí, totalmente sí. de broma. De feito, Eloi eu vino xogar no Pino, é un xogadorazo. Xa Viches sei os que- goles deste fin, víchelos. Sí. Foron 2 goles de ratón de área. A min gustame Eloi. Pero non foi titular. Pero xa o dixen. Perfecto. É coña, eu o Lalín teño moito cariño. Sí, xa se ve. De Xa feito, se a miña ve. predicción, Xa se ve, xa. a miña predicción pon campeón ao Lalín. Que vai, coña. Campeón Atlético Montañeros, playoff, Sigüeiro, Miño, Dubra e Cidade de Ribeira. Nin en playoff. Non está o Lalín. Descenso. Sí que aquí vai o Lalín, muller. Lalín, que vai, coña. O Cidade de Ribeira de Nacho, non? O Cidade de Ribeira, Nacho de Sí. Boiro. Era así. Nacho de Boiro, Ignacio Nacho Figueira Cárcamo, gran creo que era futbolista, algo así, pero ¿no? os que non solo teñen a Fernando Queiruga, a John, un mítico desa zona, son todos futbolistas desa zona, Piturro, ollo Viturro. Viturro, bo xogador. Sí, Fozón. Biturbo. Bueno, e no descenso, mirade, a min costoume moitísimo facer o descenso, imagino que a vos tamén, metín ao A mí Oval. non. Eu viro fácil. Metín ao Oval, ao Negreira, ao Atlético Escairón, mira que me cae ben ese equipo, e ao Santirso. Metín o Santirso. E de máximo goleador, Pape. Aí queda. Pasamos, se vos parece, aos resultados da Preferente Sur. Correcto. Efectivamente, dalle. Veña, imos aí. Vieito, queres deciros ti? Veña, va. Porriño 0, Beluso 2, Cultural Areas 2, Céltica 1 nesta primeira derrota, pero que siguen co líder. Atlético Arnoia 1, Céntez 1, Céntez co líder tamén. Como para non seguir co líder nesta liga, por certo. 5 empates, Cinco Hai equipos con 10. 8 equipos en un punto. Joder. Casi Está nada. moi apretado. 1-0, Portonovo 2, Xuventude de Cambados 2, Pontevedra B1, Rápido de Bouzas 0, Barco 6, co líder e hat-trick de Javi Pazos, co Barco, cuidado, é o Rápido, ten un pinta horrible. Moaña 4, Atlántida Matamá 1, Moaña co líder tamén, Choco 1, Juvenil de Pontereas 2, Everín 0, Atios 1. Outro co líder con 10 tarxetas amarelas e unha vermella. Ese Oye, dice dato pronto, interesante. Dice Vaya pronto. partido, Deses Os- partidos que... Mola velo, un partido así, sí. 10 amarillas, unha roja. A mí nunca me gustou xogar ese tipo de partidos, Pero Xogador, Belos, Belos, sí. Bah. Escandaloso. Fútbol que máis nos gusta. Eros, as túas prediccións. Pois eu, campeón, o Barco. Vou moi a tope co Barco esta tempada. En playoff meto o Céltica, o Moaña, o Cultural Areas e ao Céntez. Sí, señor. E logo, descenso para min, creo que vamos meter todos por desgracia, Rápido de Bouzas,
Atlántida, Matamá, Choco e Umia. Metis ao Choco, Ao Choco de Félix Rial, que sabedes que era o mítico 10 do Choco. O ano pasado creo que estivo no Londres entrenando o equipo. Acabará tempado o Rápido de Budas. É que non sei. Sí, eu penso que vai na acabar, Eu creo que sí. Eu creo que vai acabar. Pero a mal. mellor baten algún tipo de récord, non por aí. Hai que No, buscar. habería equipos así tamén. O Vista Mira, Alegre de non, Vieito. non creo, porque eu treinei un estudiantil Eso, preferente que... o estudiantil. Bueno, non sabemos con 9 puntos, ou 10, Bueno, 9 puntos. a ver. Xa é unha cifra decente. Bueno, decente non é. O Tiñades a Adrián Falcón. Dicía por rúa que Xa por rúa que o Bertamirás baixara con 9 ou con... É verdade. Pero era terceira. Eso non me oio. De terceira, sí. claro. Eu fui Bueno, Logo, o meu pichichi é un home que hoxe meteu un hat-trick esta semana, Javi Pazos. con redón, verdade, razonable. Moi ben, pois eu aposto vou tirar un pouco de fútbol moderno. Eu aposto pola vitória da Liga a vitória na Liga do Centes. ostras, mira ti, eu que ollo co Cente, tío. Creo que van ganar a Liga. En fase de descenso meto Barco, Céltiga, Atios e Porriño Industrial. Que é un pouco a miña aposta persoal, aí por facerlle un guiño a Claudio Giraldez. En descenso o Rápido de Bouzas, eu creo que sí, que bueno, que eso está bastante claro, se non cambian moitas cousas. Xuvenil de Pontareas, Atlético de Matamá e Umia. E o meu pichichi vai ser, bueno, en colación un pouco co que digo, de que gaña a Liga o Céntez, dianteiro o Céntez, Iñaki Gómez, chaval de 21, 22 Iñaki anos. ou Iker? Iker Gómez. E xogador 20, 21 anos, que bueno, ten bastante boa pinta, non? Leva goles, o ano pasado a primeira marcou bastantes tamén, 20 e pico. Sí, hinchouse a goles no Rivadavia, se non me equivoco, Rivadavia Atlético, pode ser. Debutou en terceira Cornolla hai uns anos, ten boa pinta, chaval. Iker Gómez, sí señor, hai que Creo que- estar pendientes ese xogador. Sí, non eres o único que o mete, creo. Xa me enterei. Tampouco eres o único que mete a Javi Pazos como pichichi, porque eu tamén teño a Javi Pazos como pichichi, un auténtico clásico. Javi Pazos son xogador. Sí, o que Un pasa que auténtico eu clásico. mira, Eu acórdome da parella que facía con Sila, iso era unha maravilla de ver. Sí. Eu vou vos decir unha cousa, no Arenteiro, claro. Sí. Iba a meter a Javi Pazos e non o metín porque debe estar medio non xogando de todo. Meteu o hat-trick contra o Rápido e non marcou máis goles. O sea, está ben, pero a ver, como non sei como anda, en plan se está moi centrado no que o Barco ou está indo por, bueno, non sei. Eu pensei meter a Javi Pazos, pero non metín porque pensei que o ibas meter. Claro, eu tamén, foi Entonces, por tirei variar. Iker Gómez. Por variar, sí. Claro, como eu con Pape, pero... Sí. Vale, e despois, recoñezo que levo sin ver un partido de preferente grupo 2 que se chama ahora anos. Céltica campeón, Barco, Céntez, Moaña e a miña aposta persoal é o Beluso. E o descenso o Umia, o Atlántida Matamá, o Atlético Arnoia e obviamente o Rápido de Bouzas. O Atlético Arnoia na O Atlético Arnoia, Queixeira. Na Queixeira, salvase. Rubén Arce, amigos. Aparte con esa festa que ten do Pemento. O Pemento de Arnoia. O Pemento de Arnalla. Dixeronme vieito que estás moi enterado de todo o tema feiras que hai por Galicia. Sí, bastante. É certo, É feirante, Un pouco, sí. É certo iso. De onde queres, a que festa, a donde queres ir hoxe de feira? Eu quero saber cal é a feira do día O 14. Pemento de Mourán. Día O 14. día 14 onde é a feira? Pois, mira, se non me equivoco, creo, o que pasa é que non sei se é o 14 ou 15 en Betanzos, En Betanzos. Pois sí, A boa tortilla feira de en Betanzos. Betanzos. Que tío descendiches, Creo que é o por 14. certo. Ah, Igual claro. que Mou. Sí, é certo. Ambos os dous descendiches ao pobre Betanzos. Creo que a ración de polvo que vos la cobran doble. A tortilla. É que xa está, Mou, xa acabaches. Sí. Vale, pois vou rapidamente. Campeón Céltica, playoff, Barco, Porriño, Céntez e Pontevedra B, que ninguén o meteu. Vou confiar co Pontevedra B, non sei por qué, teñen xogadores Porque tampouco talentosos. viches ningún partido, pero... Eu non son de filiales. Pero eu estive vendo un pouco as plantillas, guieme por eso e polos resultados das primeiras xornadas. Pero bueno, E no que descenso, han descendido. creo que metimos absolutamente todos ao Rápido, ao Umia e ao Atlántida de Matamá. E despois, pois, eu metín ao Cambados. A ver, é que tamén hai, joder, equipos moi históricos aí abaixo tamén. Sí, Ao sí. final, É que é complicado, Eros meteu o Choco, pero é complicado metelo. Eu metín o Cambados, o Cambados, xa. Sí, pero Va, o equipo- Cambados tampouco. Equipo fai máis nada, está histórico ben. que o Rápido de Bouzas. Xa, bueno, pero rápido é xa un caso especial que se Sí. E de máximo goleador, igual que Vieito, metín a Iker Gómez Soto, que é un futbolista que temos que ter en conta, penso eu, 21 aniños, parece que o tipo sabe marcar goles. Por certo, Umia de onde é? Umia de Umia. De Umia, non? Sabes que se chama así? Umia, Pensei que era polo Umia río. Pontevedra, pois non o sei. O río Umia, joder. Bueno, non o sei.
É de Umia, Vieito, é de Umia. Onde está a Umia? Buah, a mellor estamos quedando de garrulazos. Home, Bueno. A ver, eu en Mumia nunca estuve. Existe ou non? eu sei que existe o río Umia. Se nos invitan os do Umia, pois habrá que ir. Dinos, Darío, que levamos 30 minutos, deixamos atrás as predicións e pasamos ao espazo Furancho Furiño. Bueno, pois xa estamos aquí no Furancho Furiño, que lle vamos chamar este espazo. E imos empezar cunha pregunta xa da anterior semana, de Antela FC. Favoritos a quedar campeón de cada grupo da primeira Futgal. Deben preguntar por que eles xogan tamén na primeira Futgal. Queren que os digamos. Queren que os digamos, pero non sei se vai haber esa sorte. Bueno, No, decímoslo, eso non hai problema. sí. Por mencionalos non hai fallo. Bueno. Que vos parece se facemos directamente? Vamos grupo 1, decimos todos. Vale, Grupo 2, sí. decimos son Sí, 6 bueno, grupos. Para que non saiba, hai 6 grupos. 6 grupos. En primeira autonómica. Eso, decir, quen creemos que gaña a Liga E en cada un punto. dos grupos. Solo. Campeón. Non decimos nada, ni sin justificar. Simplemente decimos. É que Atón. que queres justificar? Eu teño aquí datos. Xornada 4. Que vos gusta máis? Primeira autonómica ou primeira regional, primeira Futgal? Primeira regional. Eu sou Regional. A mí mola autonómica. Primeira regional, sempre. Bueno. Toda a vida. Veña, pois grupo 1, Eros. Vitoria. Victoria eu tamén. C de Marte, que va, teño Vitoria. As Cebras. Eume. Grupo 2. Club do Mar. Club do Mar tamén. Boi Morto, aínda que vou co vea de Chenel. O Boi Morto dos Irmãos Casal. Grupo 3. Residencia. Residencia tamén. Joder, perdido. Eu digo, ollo co Vilalbés, teño posto Resi e ollo que hai unha cousiña. A ver, unha quere dicir tres Perdón, equipos. é que o Burela, que anda moi fino, ten a Jairo Campo de máximo goleador e Jairo Campo creo que tamén é o presidente do equipo, se non me equivoco. Solo quería decir eso. Como a Bebeto. Sí, histórico Jairo Campo. Eu podría un convenio con o Burela Pescado Rubén para fichar un par de... Que nos manden pescados. Peixe. Eu a SD chantada. Leva aí un par de anos entre playoff sí, playoff no, este ano vai. Grupo 4. Sporting Carballiño. Sporting Carballiño tamén. É unha animalada, Non nos fixamos a propósito. Antela. Sporting Celanova. Antela, feteo, tío. Antela está imbatido. Grupo 5. Unión. Unión das Agos tamén. Copiaste. Pensei en... No Pensei Chof. no Puebla, moi. No Puebla de Chof. No Puebla, pero decantei polo Unión porque me gusta. Tío, gusta o dianteiro, Ismael Cerqueiras. o Puebla ten Dianteirazo. a Hugo Suárez. Prometo que non fixen as prediccións. No, para nada, para nada. Eu digo- A ver o último, se coincidimos tamén. Eu digo Puebla porque teñen un equipazo que flipas e teñen a Chofri de entrenador. Eu Ten moi bo tamén equipo. vou con Chofri entrenador, ainda que cuidado co Baliño, O Baliño ten equipazo. O Baliño de Vieito. Cuidado co No, Baliño. que eu son con B, sei con B. Ese é con V, efectivamente. Baliño Cabo de Xoga a canteira do Boiro, a escola xogan ali moitos partidos. Aparte son sempre equipos que xogan moi ben. Sí, Xogan moi sí, ben o balón. é un campo complicado, ademais, cando sopla... Poucos baliños hai con B. De que? Poucos baliños hai con B. De apelido? Non son Non hai moi moitos, É como Cabo con V, Cabo con V hai poucos tamén. Non sei se existe Cabo con V. Existirá. Mourazos con... Ibas dicir con C, pero ten Z, se non di outra Con cousa. H intercalada. De esos hai a mazo. Eros López, apelido clásico. Bueno, Grupo seis, perdón. digo Puebla, Sí. perdón, Puebla. E grupo 6. Bueno, aquí todos temos. Tide. Ah, bueno, no. Saqueime do Tide, saqueime do Tide. Alerta Navia, dixen eu. Opa. Tirando un auténtico triple. Eu vou co Tide de Xaime Nogueira e irmán. Eu tamén teño que ir con Xaime, así que A verdade que ten, o Tide. ten moi boa pinta. Ten boa pinta. Perdeu esta semana, Sí, pero teñen uns números, a verdade, empezaron moi ben. Ten moi boa pinta. Pero Alerta Navia teño que recoñecer que tamén lle botei un ollo. Aparte é un equipo bastante histórico, Estivo na preferente, se creo que o ano pasado. Bueno, estás, o sea, casi sempre. Eu Alerta agora Navia. dos anos da preferente sur de Estradense sempre estaban. É un dos nomes de equipos que máis me gusta. Sí, a verdade que sí. Alerta Navia. Dá pa canción. Mola, tío. E xa pasamos aos resultados curiosos do fútbol que máis nos gusta. E xusto empezamos na primeira. En grupo 1, Sporting Cambre 3, Eume Deportivo 5. Para min un dos máis chamativos. No grupo 2, Bizoño 8, Vista Alegre 3. Un saludo. Meteronlle o máis de 10,5 neste partido. Se non se entende. Temos un integrante de Non Vale Furar que adestra co Vista Alegre. É verdade. Ai, sí. O noso querido Dari.
Que tal o Vista Alegre para chupar hoy 3, 8, perdón? Van a ir a millón, van a ir a Van a ir a millón. Pero ti Sí. entón eres o mellor dese equipo. Non estaban intentando ofertas, non recibiches de momento. Ainda non. No, O Cebar, que de Dari tamén vai ben. Moi ben, ademais. E logo no grupo 3 e no grupo 4 houve 6-0 do Burela ao San Lázaro e 0-6 do Loñoa ao Sporting Celanova, que leva 5 de 5. Jairo Campo no Burela. Un set, aí o tes. E imos xa pa a segunda futgal. Na Coruña, a Costa Camariñas 5, Mazaricos... na Liga da Costa. Camariñas 5, Mazaricos 0. Hai un empate a 3 en Ourense e en Ferrol. En Ourense foi Paderne 3, Francelos 3. E en Ferrol foi CD Narón 3, Monfero 3. Joder, o Narón, que é segunda autonómica, fai pouco está en terceira división. Xa che Bueno, fai digo, pouco. tío. Equipazo histórico, Narón, na súa época tiña o equipo. Pero houve un empate mellor nesta segunda futgal. Urdil de 5, Queiruga 5. máis disfrutomos. Ese partido as defensas foron inexistentes. Un partido increíble, non sei se conoces os equipos. É que non sei se conoces os equipos. Pero son dous equipos de Urdilde, de poucos goles, defender, sabes, campos 1-0, 0-1. Pois este 5-5, verdade, que me chama a atención. Non, xa vin, xa. Pero bueno, está ben. Os peitos Que 0 viva o Río fútbol. Torto 7. En Lugo 1, Cos Peito 0, Río Torto 7. E en Vigo, Peñasco 6, Oiense 1, hat-trick de Franz Mato. Franz Mato, Franz. Debe Nome- ser. nome de futbolista, Equivocaches a poñer Franz ou chamas Franz? Franz, o sea, como hispano ou alemán, ou así. Franz Beckenbauer. Podría ser. Sinatra, Mato. Sinatra aí. Franz Mato. Pois hat-trick, E imos xa que a terceira regional, que empezamos a tope. No grupo 3 de Coruña, Xuventude Laracha 9, Ponte Carreira 0, con hat-trick de Diego Valdomir. Ojo Valdomir, Levaría o balón para casa, deixarían, os do Larache. Supoño que sí. No, non creo. Home, sí. Non terá Home, moitos. na casa hai que ter balos para entrenar. Xuventude Larache. Grupo 2 de Santiago, que foi o máis chamativo da jornada porque 4 dos 5 partidos foron goleadas. O mellor, Palmeira 6, Carreira 2, con un póker de José Millares. Do Palmeira, tío. Joder, José Millares. Tamén outra na que houbo bastantes choupas. O grupo 2, Lucense, onde o Sober gañou 1-8 ao Río Sil con 4 goles de Nicolás Díaz. E ollo, porque a Sarriana, tamén o filial, a tope 7-0 da Sarriana B ao Bóveda. Mira que eres raposo, como metes a Sarriana. Unha cousa, como lle chamaches choupas? Como lle? Choupado. Eso, na zona de Lugo dice así. Choupado. Unha choupa, tío. Eu nunca dixen. Unha choupa, sí. Meteu unha choupa. Unha peta. Unha peta. Unha peta. Buah, o da Peta. peta, que non hai. No. Eu tampouco, eu chouco Vaya, vaya peta. Vaya mítico. peta. Eu escoitei, non Zona de referido Melide, eso. zona... Tuvo peta... Como lle chamas ti a unha goleada? Unha chosca. Unha chosca. Chosca. Chosca sí. Unha peta, mítica peta. Eu peta nunca o dixo. Non? E nunca o escoitei. No. Buah. É que non so desde En Melide falados máis raros. Grupo 2 Ourensán, xa un que se está convertindo en clásico desta sección. Souto Penedo 4, Ourense B 3, que outro día... Que Rubén Domínguez non pode tirar do filial, témolo claro. Bueno, oxe, 3 goles. Pero cascaronlles 4. É en terceira autonómica. Bueno, Grupo 1 de Pontevedra, Atlético con Barro 6, Caldas B 0, 4 de Alejandro Sierra. Ojo Sierra, do Conbarro. Moi bonito Conbarro, hai que decir. hai que sí, É como un pueblo de película, tío. Sí, a verdade que sí. Eu son máis de Raxó, que está ao lado. Leva veraneando en Raxó este tipo 20 anos, mega, 20 desde anos. que naceu, tío. Sí, espectáculo. Todos os Raxó. bravos. No, vente Raxó, tal. Espectacular. Al final Raxó. salen Sanxenxo, que non te minto. No, eu a Sanxenxo non vou. Xa. Non teño cartos. Hai fotos. Grupo 2 Pontevedrés, onde a maior goleada foi un Chispa 2, Vilanova 6, pero ollo, Estamos de celebración. estamos de celebración. Porque marcou o Su. Primeiro gol a favor do SU FC, pero perderon 5-1 tampouco. Celebraría, non? Home, claro, 100%. Terá que celebrarlo, sí. 100%. ao que meten. Certo, antes de cerrar, que faltou un agradecemento grazas á Sociedade Deportiva O Páramo por esa bufandiña. Deixámolo aquí. Nada, queremos primeiro de todo darvos as grazas, como sempre, por ver, por escoitar ou ver o podcast. Sodes o motor desta canle.
E, como sempre, deixade os vosos comentarios, as vosas opinións, mandádenos todo o que sexa información ou carallada. Ao final isto é unha cousa que se trata de interactuar Como entre sempre. nós e entre vos. Contádnos sempre. o que pasa os fins de semana por aí nos campos e nós aquí sacámoslo e falamos, comentamos un pouquiño. Estamos contentísimos Con por bastante como... mal criterio sempre, pero comentamos as cousas. Conoso, polo menos. Con nós. Moi contentos por como foi o podcast anterior. Esperemos que todo siga así. Estádenos axudando moitísimo cos comentarios, ca interacción, un feedback maravilloso e... A tope con vos. Sí, seguimos crecendo, amigos, e seguimos E non falando. adestredes hoxe, que ven o furacán. Sí, ven un furacán hoxe, así que tedes que estar atentos a este podcast. Esperemos que non afecte ao fin de semana. E non hai Champions, que moitas veces nos quita a audiencia. Quen? A Champions? A Champions. Nah, aquí teremos ya nas Champions. Non hai Champions, non hai Liga. Eu creo que é o día perfecto para que collades e vaiades ao campo máis cercano e disfrutedes do fútbol que máis nos gusta. Oxe! Totalmente de broma. Bueno, pues nada. Vale. O dito, xentiña, vémonos no próximo NVF Podcast, onde, como sempre, seguiremos... Falando do fútbol que máis nos gusta.